especial está dedicado a Carlos Casares. Carlos Casares, que natou aquí en Ourense, que viveu intermitentemente en Ourense e que fixo de Ourense a súa parte da súa literatura está centrada en esta cidade. Ourense é unha cidade moi caracterizada por Carlos, que serviu de inspiración para moitas das súas novelas, concretamente para Canto en Tres, para Os Mortos de Verán, para Ilustrísimo, con moita presencia de Ourense, e o Sol do Verán, en donde prácticamente todo se desenrola aquí nesta cidade. Por lo tanto, alegrome fundamentalmente de que moita da programación este dedicada aos nenos, porque o futuro da nosa lingua, da nosa cultura, está centrado nos nenos, e Carlos así o entendía porque parte da súa literatura foi orientada aos máis pequenos. Moitas gracias, por lo tanto, por esta programación, e que teñamos un ano de Carlos Casares moi frutífero para o lanzamento da cultura e da lingua galega.